Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes, benvidos a Xogo Bonito, Tempo Deporte, aquí en Radio Burela, no 107.7 de FM. Saúdo por Ramón González, con Matías Niceza no control de son, Fátima Ríos ao cargo das redes sociais, Manuel Gil, gravando este programa para, se non podedes escoitalo agora en directo en Radio Burela, que o poidades seguir e ademais ver na canal de YouTube do Pescado Rubén. O Pescado Rubén feminino prepara xa ese derbi do sábado en Vista Alegre. O equipo que adestran Julio Delgado e máis Lucas pois vai recibir a Cidade das Burgas, que o está a pasar mal na presente tempada, pero que, bueno, que xa deu algunha que outra sorpresa no que vai de competición. Hoxe temos un programa completo en Xogo Bonito, imos facer a previa dese encontro, pero vamos falar tamén pois de canteira, coñecendo mellor o traballo dos monitores da base do Pescado Rubén, e tamén lembrando o estreno de Nito coa selección española sub-19. E imos tamén aprender pois sobre a importancia da fisioterapia pois nun equipo de deporte de elite. Imos saudar aos nosos convidados de hoxe. Imos empezar pola esquerda, fisioterapeuta do equipo feminino do Pescado Rubén, Sandra Saavedra. Boa tarde. Hola, boas tardes, Ramón. Temos con nós tamén a xogadora do primeiro equipo, a Dani. Hola, moi buenas. Temos con nós tamén a todo un internacional, a Néstor Vallenito. Boas tardes, Nito. Hola, boas tardes. A Mario Pillado. Hola, boas tardes. Monitor da base do Pescado Rubén. Imos comezar por ese derbi, por ese partido do Pescado Rubén feminino, que recibirá a Cidade das Burgas o sábado ás 6:30 en Vista Alegre. Bueno, derbi de contrastes entre un dos candidatos ao título e un equipo pois que apura as súas opcións para manter a categoría. Hai 40 puntos de diferencia na clasificación entre o cadro bureles, que é cuarto, e o conxunto ourensán, que é penúltimo nesa tabla da primeira división feminina. Con todo, pois non é un partido para confiarse, pois pese ás dificultades, pois o Cidade das Burgas xa foi can de rabuñar un punto diante de todo un Atlético de Madrid. O Pescado Rubén Burela pois non vai contar con Cami, que está en Brasil por motivos burocráticos, pero si o vai poder facer con Jenny, esa última incorporación, pois que vai debutar na casa en Vista Alegre. A semana trouxe tamén unha fantástica nova, que é a convocatoria de Bea Mateos coa selección española. A xogadora salmantina pois foi preseleccionada para disputar o torneo amigable 9 de maio de Moscova, que vai ser entre o 30 de abril e o 10 de maio. E por iso quería empezar preguntándolle a Dani por esa boa nova, que non só é para Bea, sino para todo o equipo, non? Sí, eso demuestra que el equipo está trabajando y que nuestros jugadores están haciendo lo mejor, y Bea la capitana que sigue trabajando, sigue intentando hacer lo mejor y ayudar al equipo como sea. Unha xogadora que este ano ademais está a marcar máis goles quizá que outras tempadas, pero que sempre vos aporta moitas cualidades. Que vos aporta Bea? Es la capitana, es que la que da cara, es la que está detrás junto con Silene, que da el comando, y si nos da confianza, eso nos hace trabajar mucho mejor, con la confianza ahí detrás. Bueno, sobre o partido, as Burgas está aí abaixo na tabla con dificultades, pero bueno, xa tedes varios avisos do que é capaz de facer. Bueno, mirando por la clasificación se nota que hay un contraste bastante grande, pero no somos de fiarnos, porque jugando en su casa tuvimos bastante dificultad, entonces hay que tener la mentalidad que aquí vienen a hacer lo mismo, quieren ganar estos puntos que para ellos son importantes, pero para nosotros es muchísimo más, porque estamos luchando por el título y no podemos dormir, ¿no? Falabas dese partido alá en Ourense, 3-4, como foi ese partido? Bueno, primero es que fuimos pensando que éramos superiores, y un partido de fútbol sala todo puede pasar, y esta mentalidad hay que cambiar, y yo estoy segura que vamos a cambiar, vamos con otra mentalidad de entrar nos faltó humildad, y yo creo que con todos los partidos que pasamos, todas las dificultades que encontramos desde el principio de temporada, ahora estamos mejores, pensamos partido tras partido, y con eso no es diferente, hay que ir despacio, respetando el rival, aunque está abajo de nosotros, intentar hacer nuestro trabajo que hicimos siempre.
cales son un pouco as características do Cidade das Burgas? Chama a atención sobre todo un equipo moi novo, non? Xogadores moi novos. Sí, muy nuevo, pero se cerraron mucho y nos crea un poco de dificultad en este aspecto. Entonces tenemos que trabajar bastante, tener paciencia y esperar un hueco para poder hacer daño. Bueno, Dani, esta liga por arriba moi igualada, cada partido é unha final agora, non hai... Da outra vez que vine, dije que está moi interesante, sigue sendo una liga muy disputada entre los 6 o 4 primeros colocados, entonces hay que tener bastante paciencia en el momento de cada partido, porque un fallo puede ser fatal. Imagino que, bueno, primeiro hai que facer sempre os deberes, pero supoño que mirades tamén un pouco de reollo os outros partidos. Neste caso hai un Alcorcón Atlético Navalcarnero e un Ourense en Vial e Alicante, que son rivales moi duros. Sí, siempre hay que mirar un poquito, pero primero hacer la tarea de casa, que es más importante, que dependemos solamente de nosotros y hay que seguir de esta manera. Falando da casa, quedan 6 partidos en Vista Alegre no que resta de competición. Imagino que a afición pode vos dar puntos. El último partido contra el Futsal, la afición vino a casa, hizo su deber también, ¿no? Compareció y probablemente es el 6º jugador, y a nosotros estamos encantados, esperamos que todos los partidos estén ahí con nosotros, que nosotros intentaremos dar lo mejor de nosotras para ellos. Quería che preguntar tamén, Dani, sobre a última fichaxe do equipo, sobre Jenny, que vos pode aportar. Es una chica que ten potencia en las dos piernas, defende, ataca muy bien, y entonces nos vino para echar una mano y estamos encantados con ella. Bueno, unha última pregunta antes de empezar con Sandra, preguntarle polo seu traballo no Pescado Rubén. Como a ves ti? Como é a súa maneira de traballar de Sandra? Bueno, nos trata súper bien, esperamos no verlas, porque verla resulta que tenemos un problema. Será positivo. Que sea por tomar algo, pero su trabajo es súper importante para nosotras, recuperación o alguna lesión está siempre, tiene buenas manos, estamos en casa con ella. Moi ben, pois moitas gracias, Dani, moita sorte nese partido contra a Cidade das Burgas. Imos falar agora con Sandra, aprender un pouquiño sobre o seu traballo, xa digo, no equipo femenino. Bueno, é a túa primeira tempada no club, Sandra, ou xa levas máis tempo? Sí, a miña primeira tempada. Bueno, como estás encontrándote nesta experiencia no fútbol? Ben, é unha experiencia que che vai medrar personalmente, profesionalmente. Bueno, creo que a todos os niveis. Traballar en deporte de élite un campo diferente a calquera outro. Eu na miña traxectoria xa os fun tocando todos. Aínda que traballei con deportistas, non era dentro da familia, como se dixéramos. Entón eres unha máis da familia, e iso aporta moitas cousas. Sí, é unha experiencia positiva. Dentro desa familia, dese corpo técnico do Pescado Rubén Burela, un pouco en que consiste a túa función ou a túa rutina de traballo? Bueno, a ver, a miña función, claro, dentro da fisioterapia eu teño un concepto moi global do corpo humano, e sobre todo formeime especificamente hacia o corpo feminino, que non funciona igual que o corpo masculino. Non son especialista en fisioterapia deportiva, si é unha das cousas importantes. Entón, bueno, eu basome moito no traballo preventivo, na responsabilidade da deportista, no seu coidado, na corrección da postura, traballo diafragmático, traballo hipopresivo, bueno, cousas todas que a pouquiños o que nos fan é que teñamos un bloque mellor, e a partir dese bloque, porque unha futbolista de fútbol sala non son solo pernas, igual que un bailarín non son solo pés, necesitamos que o tronco, o tren superior se mova acorde ao tren inferior para evitar, pois eso, as típicas lesións de aductores, disquiotibiais que arrastran na temporada, pois eso intento ir frenando un poquinho así.
E despois, bueno, coordinarme moito con o corpo técnico para que traballemos todos a unha. Porque ao fin e ao cabo eu busco que teñan o máximo rendemento encontrándose o mellor posible. Estar sin molestias é casi imposible con 7 sesións á semana. Pero bueno, que rindan o máximo, que se lesionen o menos posible, e se se lesionan que se recuperen o antes posible. É fácil. Falando da recuperación das lesións, cal é un pouquiño a maneira pola que apostas de afrontar eses procesos de recuperación? Bueno, a veces na fisioterapia desde o punto de vista dun aficionado, pero falase moito tamén de non aislar aos xogadores, non? Cada vez se tende máis a que se fan esas recuperacións en grupo, non? Metidos na dinámica do grupo. Sí, claro, a ver, eu son unha profesional do movemento, entón eu creo no movemento, busco que se move, se non se move que se mova, e se se move moito que se mova pouco. Ao fin e ao cabo é o que fago. E o corpo curase solo, é moi intelixente, o corpo non nos vai enganar nunca. Si alguén pode correr sin molestias, porque outra cousa é unha dor que cho impide, pero unha molestia é sempre positivo para a recuperación. Desde fora o único que podemos facer é facilitar que se recupere, pero non recuperamos, o corpo recupérase. Entón, elas normalmente non están aisladas, entran no grupo sempre que se pode, pero tamén teño que reconocer que hai veces que é difícil. É difícil darlles o grado de... unhas veces que as metes no grupo xa... Alá, venga, todo monte orégano, non é así. Entón hai veces que teño que frenar esa incorporación que dices tú ao grupo, que a mí me parece tan importante a nivel psicolóxico, porque non son conscientes de, mira, si solo podemos chegar á mitad, solo chegamos á mitad, e mañán ao 75. Entón, bueno, hai que ir aí sopesando. Sí. Bueno, ahora ven unha parte da tempada, falábamos con Dani antes, son todo finales para elas, para outros equipos son finales pola permanencia. Supoño que hai un maior estrés, non? Eso tamén é unha pregunta que lle pode valer a Dani. Notas ese estrés a hora das lesións? Hai que terlo especialmente en conta? Igual como eu son novata, notei a presión sempre. Sabes? Entón, a ver, é como máis emocionante, pero máis presión... Claro. Prefírome a ela, se hai máis riesgo de... No, porque como levamos o traballo ben feito durante toda a tempada, non... eu non creo que o risco sexa maior. A verdad, claro, se nos puxéramos ahora a centrarnos, pois, pero non, levamos traballando super ben no plan preventivo toda a tempada, entón creo que afrontamos a final dicindo, mira, sabemos hasta onde podemos chegar e co que contamos, esas son as nosas armas. Quería preguntarse tamén por xa non só polos profesionais que se dediquen ao deporte, tamén polos nosos ointes que poden practicar algún deporte de forma amateur. Que importancia lle concedes á fisioterapia na práctica do deporte tamén aficionado na vida desas persoas? A veces tendemos a pasar un pouco, non? Que te vou decir? Podes vender o que queiras. Claro, mira, o que pasa eu que che vou decir, se non me vendo malo, non? Pero bueno, tendo en conta que se ti tes calquer molestia, o primeiro que che van a recetar é un analxésico, un antiinflamatorio, que non che vai a resolver nada, probablemente eso, acudir dunha forma periódica a un profesional da fisioterapia, primeiro é máis agradable e despois é máis efectivo, porque ti podes estar 10 días tomando analxésicos e antiinflamatorios e acabar cun dolor de estómago e como o mismo dolor que tiñas donde seña lumbar. Entón, claro, eu son unha persona bastante reacia á química, creo máis na física que na química. Entón a fisioterapia é máis respetuosa con o funcionamento do organismo que non os medicamentos. Sempre para cada momento se necesita unha cousa, pero eu creo que é máis eficaz e máis efectiva. Canto podería ser a periodicidade para unha persoa, xa digo, unha persoa de pé, para que vai a un poquinho ver como funciona o seu corpo? Mira, eu xa che digo que o corpo non te engaña nunca. Pero despois tamén creo que hai que responsabilizarse, o que falábamos antes. Creo que, claro, que o problema é
que a min doeme algo, vou a ti a que mo soluciones. Non. Non é así. A primeira parte é que a persoa ten que facer un cambio nos seus hábitos, tanto nas posturas, na carga de pesos. Imagínate, pois un corredor amateur, tes que quentar, tes que estirar. Non é que eu veña aquí, eu soluciono. Para mí mellor é que ao mes que ven volves a estar aquí, pero a importancia sobre todo chegar ao momento de ver que solo teño este corpo para esta vida. Si quero disfrutar dun deporte teño que cuidalo, sabes? Así que non che podo dar periodicidade. Tendemos a pensar eso, ¿no? Que a fisioterapia é un masaxe para cando non podemos máis, xa hai que ir, pero non antes, ou non facelo dunha maneira activa, non? Participar. Claro, esa é unha parte moi importante. A parte, a implicación é moi necesaria e a intención de recuperarse. Si tú pos da túa parte, non só lle exixes a outra persoa, xa tes outra intención diferente. Bueno, Sandra, pois moitas gracias por atendernos hoxe. Bueno, moitas gracias a ti, Ramón, por invitar. A seguir facendo este traballo e, como decía Dani, que sexa o menos abafante posible, que eso significará pois que as xogadoras teñen boa saúde. Bueno, imos falar agora de canteira con Nito, mas con Mario. Antes imos repasar os horarios da base. Realmente só hai un partido este fin de semana en Vista Alegre, é o dos Viveros, que xogan contra o equipo de Afuga. Será o domingo a 1 en Vista Alegre, onde sempre xoga na pista do Cuéllar. Como dicíamos, imos falar agora da experiencia de Nito, que como sabedes pois foi concentrouse ca selección española sub-19 en Eslovaquia. Foi na primeira semana de marzo. É o terceiro xogador do xuvenil A que chama a España, porque Pitero xa foi convocado ca sub-19, coa selección española sub-19, e Luismi xa fora antes coa sub-17. Así que formades aí un equipo no xuvenil A repleto de internacionais. Sí, bueno, é fruto do traballo tamén, de entrenar cada día. Bueno, obtense esa recompensa ao traballar todos os días. Como foi esa experiencia, Nito? Con que te quedas? Bueno, foi unha experiencia inolvidable. Bueno, quedome co que aprendín, co que me enseñaron os entrenadores. Bueno, esperamos volver algún día. Bueno, que sentiche cando no momento de saltar á pista? Foi no primeiro partido xa bueno, xogaste dous amigables contra Eslovaquia. Que sentiches? Bueno, ao principio estaba algo nervioso, pero despois nada máis entrar á pista, tocar o balón, xa se van os nervios e poste xogar como se fora un partido normal. Non tardaches moito a marcar, non? Non, foi na segunda parte. Tuve a fortuna de meter gol. Como foi ese gol? Bueno, foi dunha estrategia que marcaron, despois dun rebote que tocou no contrario, deu no pau, eu estaba ali atento para metela dentro. Xogaste con número 3, me parece. Sí, número 3. Onde vas guardar a camiseta? Non, a camiseta non me deron. Vaya, hombre. Quedáronse con él. Hai que falar logo que a Federación Española. Hai que falar que a Federación Española que, por favor, algunha camiseta polo menos día. Bueno, en que che insistiu a ti e máis aos compañeros o seleccionador, que é Federico Vidal? Bueno, sobre todo xogar como sabíamos, como xogábamos nos nosos clubs, nas nosas seleccións. Despois tamén coa estrategia tamén, sobre todo, meter moitos goles de estrategia, facela perfecta, aunque non tiñamos moitos días para aprendela. Dernos un día para aprendela, bueno, pero fixámoslo bastante ben. Xogaste os 2 partidos e ganastes os 2, non? Sí, o primeiro 7-1, o segundo 8-2, o primeiro 2-8, creo. É o segundo 7-1. 7-1. Que compañeros te chamaron máis a atención do equipo? Por súa calidad, todos eran bons, pero se tuvera que elegir un do Pozo que non podía xogar moito, que chamase Nacho, e outro do Lescor, Sales. Para mí un dos meus xogadores que había por ali. Bueno, tu eches bastantes minutos. En que posición xogache, máis ou menos? Sí, xoguei bastante, pero sobre todo puxome de cierre o entrenador. De cierre? Foi do que máis xoguei todo o rato. Bueno, como foron os días seguintes a esa convocatoria? Como foi a reacción na casa, no grupo de amigos, no instituto? Que che dixeron?
bueno, todos vacilando un pouco con sendo internacional, non sei que, pero ben, todos ben. Ahora se fallas nun pase, mira a internacional. Sí, ahora estás algo máis de presión, ahora sí. Bueno, xa de volta a casa, tamén está bonita a división de honra, tedes ides líderes, pero con moi pouco marxe, non? Un punto estamos do segundo e terceiro, penso. Ahora é todo traballo noso, non podemos fallar. Se fallamos sabemos que Santiago e Vigo están aí atrás nos. 4 partidos quedan, non? Sí, 4 partidos. Este fin de semana non xogades, no, este fin de semana descansades. Que desaplazado pola Copa de España. O seguinte, sí. Sí, contra Leis. Contra Leis na casa? No, fora, Pontevedra. Moi ben. Bueno, pois que haxe moita sorte nese partido, hai que gañalo, que a verdad que sería un broche de ouro, non? Despois destas 3 internacionalidades do Xuvenil A, ademais ganar a división de honra sería un premio maravilloso, non? Intentaremos ganarla. Moitas gracias. Bueno, Nito, gracias por estar con nós, un placer. Enhoraboa. Gracias. Imos falar agora con Mario, falando desa xeración, quizá a mellor que ti recordes da canteira do pescador Rubén Burela, ou unha das mellores. Desde que eu participo ou traballo no clube, poderíase decir que sí. Igual houve xeracións con máis talento, máis calidade, pero desde o punto de vista do colectivo e do equipo, podríamos decir que sí, que é a que máis éxito sacadou, é a que máis nivel acada a nivel de fútbol sala e de compromiso co equipo. Desde logo, aparte teño un especial cariño, porque esa xeración foi o primeiro equipo que tiven que adestrar neste clube, que era cando eran infantiles. Na Liga ese primeiro ano coincidía que había moitos deles eran infantiles ainda de primeiro ano, había algún que era de segundo, e aparte algún xogador como a Pitera ainda non estaba no clube. Entón empezamos ese primeiro ano con moitas dificultades, casi non ganábamos ningún partido, pero logo xa dali a 2 anos xa conseguimos ganar a Liga Cadete, froito do traballo, ese equipo foi avanzando e demostrándose que, bueno, que nunha categoría polo que sexa a capacidade física ou a falta de experiencia, ao mellor un ano non estás arriba, pero sigues traballando, insistindo, que é un dos valores no que insistimos, o esforzo e o traballo continuo, podese dar un pouco dar a volta á situación, e casi ante os mesmos equipos ou equipos moi similares acabas dando a volta á tortilla. E, bueno, xa contei con a Liga Cadete, o ano pasado a Liga Xuvenil, en a que os títulos teñen a importancia que teñen, pero sobre todo é a forma de acadalos, a como se comportan como equipo, eso é o máis importante. Si, é que Nito xa o conoces desde o xa entrenaxe desde pequeno? Desde o primeiro ano, desde cando era infantil de primeiro ano, con 12 anos xa entrenaba. Como ves a evolución aquí do rapaz? A ver, nós era un rapaz que xa con 10 anos ou con 11 xa se vivía un líder na pista, e aparte disso foi mellorando en todos os aspectos do xogo. Anquel, por exemplo, dixo que o colocaran de cierre, está claro que é un gran cierre, pero se fai falta pode xogar de pívot, ou se o equipo lle fai falta, como outro día vamos perdendo contra o Bueu, converteuse no goleador, deulle a volta ao partido metendo 2 goles, así que é un xogador que en todos estes anos foi mellorando en todos os aspectos, e iso toda a súa recompensa. Imagino que cada xogador que ha seleccionado tamén é un premio para vos, non? Eu sempre digo, é un premio moito máis importante que é un título, que se teña seleccionado coa selección galega primeiro, logo coa selección española. A veces fai por esta broma de que son intencionadas por Galicia e por España, pero a broma que les fai, bueno, permíteme esa licencia. Tamén, por exemplo, cando van a adestrar co primeiro equipo, cando consiguen debutar xa señan amistosos na Copa ou na Liga, tamén para nós é moito máis premio que a mellor un título, porque ao final o objetivo é ese, que nas seleccións tanto a galega como a española no primeiro equipo masculino, ou na raro caso das rapazas do final femenino, tamén no primeiro equipo femenino, que poidan ter a súa oportunidade e aproveitala. É o noso objetivo, por encima dos títulos que podamos gañar. Bueno, Pescador Rubén é unha entidade que é moi nova, ainda que xa leva tempo na élite, creo que se fundou en 2001, me parece. 2001, sí. O ascenso dos primeiros equipos foi moi rápido, non? Agora supoño que xa levades un tempo, uns anos tentando asentar unha estrutura e unha base forte de como trigo. Sí, a ventaxa que temos, eu me acordo como falaba con un compañeiro fai uns poucos días, temos unha ventaxa de que levamos 6 anos traballando,
E non é que seamos máis listos ou menos que o resto dos monitores que houve no clube antes ou que hai noutros equipos, non pasa esa continuidade, esa experiencia fai que os equipos evolucionen, aprendamos os erros, que é fundamental. Entón cada vez intentamos que os rapaces aprendan máis, que evolucionen máis, e se pode ser máis rápido. Entón, nese sentido sí que estamos bastante contentos como foi evolucionando a estrutura da base do clube. Bueno, temos en todas as categorías, contamos con 2 equipos. Eso, bueno, foi anchenos de bastante satisfacción, porque non só é para traballar de cara ao club, que é un dos obxectivos, senón que os rapaces poidan disfrutar dun deporte, poidan mellorar tanto a nivel deportivo como a nivel persoal, porque eu creo que nunha actividade deste estilo, que na que hai un colectivo, hai unha disciplina, uns compromisos, pois sempre sirve na súa vida persoal. Falabas antes de que, por exemplo, no aspecto personal insistides moito no esforzo, no aspecto xa máis puramente deportivo, que tratades de traballar máis? Supoño que ao mellor non é igual en todas as idades, pero... Entendemos que é unha escola de fútbol sala. Entón temos unha programación que pode haber nunha escola de inglés ou nunha escola de música ou nas escolas que temos na nosa terra. Entón temos unha programación e seguimos esa programación. A programación é moito máis sinxela, por exemplo, na época de biberón ou prebenxamín, que na época xuvenil, na que se traballa moitos máis conceptos, pero igual que nas escolas se traballa o básico ao principio e logo se van engadindo conceptos en todas as asignaturas. Pois isto un pouco é o mesmo. Intentamos en cada sesión traballar certos contidos e que vayan mellorando eses contidos que queremos traballar. Bueno, que é o máis satisfactorio, Mario, de traballar con nenos e con xa non nenos, xente nova. Ver como melloran a nivel deportivo e a nivel persoal, como a mellor un neno que nunca tivo un contacto co deporte aprende non só os conceptos ou contidos que intentamos inculcar do seu punto de vista deportivo, senón que aprende a entrar na dinámica do grupo, aprende o que as reglas do deporte, que me parece que é unha tontería, pero hai nenos que nunca xogaron, practicaron fútbol sala e que ao mellor pouco a pouco van coñecendo as normas e logo sí que se saben as normas, aprenden o que é a cultura deportiva, o que é estar antes do partido, estar ás horas, ser puntuais, ir uniformado como lles indicamos, todo o ritual do quencemento, de ir ao vestuario outra vez, salir, facer o show do fair play, acaba o partido, estirar, ir ao vestuario, a ducha, salir todos xuntiños, sobre todo cando xogamos fora da casa, unha serie de cousas que fanlles mellorar como non só como deportistas, senón tamén como persoas. Bueno, pois a seguir con ese traballo importante que facer na canteira, que se ve reflexado pois todas as semanas, pero tamén con novas como a de Nito. Sí, o que te decía antes, ahora por exemplo este ano na Liga Cadete temos o equipo, na Liga Galega Cadete temos o equipo líder, na Liga Xuvenil División de Honra tamén temos o equipo líder, e na Liga Galega Xuvenil, na que está o equipo B, está segundo con opcións de ganar a Liga. E hai un compañeiro que adestra algúns equipos na base, un compañeiro do clube, e que me dice que pode ser histórico se gañamos as 3 ligas. Eu digo que pode ser que sí, probablemente o mío non ganemos ninguna, porque non sempre é tan fácil revalidar os éxitos, así que os éxitos, pero é moito máis importante o feito de que por exemplo, cando a Juanma a Mera xa fai falta un xogador para adestrar por un partido, por exemplo, Nito últimamente está indo a casi todos os partidos convocado, igual que Luismi, porque está a baixa de Ales, pois teñen a súa disposición xogadores que dan o nivel perfectamente tanto como para adestrar como para xogar, e un pouco esos son os éxitos que temos, que tanto o primeiro equipo masculino como o femenino, se lles fai falta un xogador, pois contan con unha estrutura de base na que se fai lesións ou se hai baixas ou o que sexa, teñen xogadores que dan un nivel aceptable para adestrar e para xogar, eso o que nos move. Pois a seguir traballando por eso, Mario, gracias por estar aquí. Gracias a vos. Un placer. Pois logo de falar de fútbol sala desde hoxe múltiples perspectivas, imos falar dos horarios, repasar os horarios de básquet e de fútbol, que é o que nos falta para rematar. En baloncesto só houbo na semana pasada un partido, houbo varios partidos adiados pola incidencia do temporal Félix. O único que se xugou foi do infantil femenino 05, que perdeu en Viveiro 59-45. Na vindeira xornada hai 2 partidos, o do Premio Básquet femenino, o AFAM Club Baloncesto Burela vai recibir o Fingoi o domingo ás 11:30 en Vista Alegre, e o Camiña o Son Club Baloncesto Burela, o Premio Básquet masculino, vai recibir ao Sarria o sábado ás 12 en Vista Alegre. No tocante aos horarios de fútbol, no referente á promoción,
o Porto de Burela Xuvenil vai xogar un importante partido contra o Palas o sábado ás 4 da tarde na Marosa, un partido importante para defender esa segunda praza que ten no campeonato provincial, mentres que o infantil do Porto de Burela vai recibir o AS de Viveiro o domingo ás 10:30 no sintético da Marosa. Nas previas, o Prebenjamín B vai recibir a Piringalla, vai ser o sábado ás 12 no sintético, o cadete vai recibir a Residencia B o sábado ás 5 tamén no sintético. O Benxamín B, pola súa parte, agarda o Polideportivo Lucense tamén o domingo a 1:15 no anexo da Marosa. Xa sabedes que a AS de Burela ten un partido de máxima importancia o domingo, pero é en Guitiriz. Máis nada por hoxe con este programa, xa digo, no que falamos de canteira, falamos de fisioterapia, falamos dese Pescado Rubén Burela, Cidade das Burgas. Recordade, sábado ás 6:30 en Vista Alegre. Pois ímonos despedir, darvos as gracias como sempre pola vosa atención, pregarvos que non cambiades de dial, porque agora ven Pepe Peinó con Parolando cos seus convidados. O lunes estaremos aquí no mesmo dial, mesma hora, 8 da tarde, 107.7 en Radio Burela. Agardámosvos en Xogo Bonito. Ata daquela. Radio Burela, 107.7 FM.